Os institutos da comarca do Carballiño e do Ribeiro prepáranse para recibir este luns os primeiros alumnos. Dende o inicio da fase 1 puideron comezar coas tarefas de desinfección e adaptación. Así o comunican tanto os dous institutos do Carballiño como de Ribadavia. Está todo listo para recibir os alumnos. A pesar disto, esta volta non está exenta de problemas. Os sindicatos advirten de que non estamos en condicións de retomar a actividade lectiva con seguridade nin para os profesores, nin para o alumnado e, ademais, moitos profesores non poderán acudir ao seu posto de traballo por problemas de conciliación ou por pertencer a grupos de risco, e isto aumenta lóxicamente a dificultade organizativa dos centros. Aínda con todo, hoy Chamos Olamas do Carballiño pretende recibir a práctica totalidade dos alumnos de segundo de bacharelato que se presentan a BAU en Sullo e parte dos de FP para recuperación. No IES número 1 do Carballiño, sin embargo, afirman que os alumnos comunicaron a súa intención de seguir coas clases online, pero transmitíronnos dende o centro que está igualmente preparado para retomar as clases para quen o desese. O IES o Ribeiro estivo actualizando a disponibilidade dos profesores entre hoxe e pasado e confirmarán entre hoxe e mañá a asistencia dos alumnos, pero agardan recibir unha parte deles.